Sí, xa é unha conta atrás, faltan poucas horas para o primeiro partido. Vixo os xogadores con moitas gañas, moi ilusionados, eh, moi enchufados, eso é elemental. Esperamos darlle a primeira alegría ao noso fútbol, ao fútbol galego. Sabemos que non vai a ser nada doado, pero xogamos na nosa terra, ante a nosa xente que estamos seguros que nos van a roupar. Esperemos conseguir un resultado positivo. No, aí temos que seguir a liña do, do Cholo, partido a partido. Creemos que cada partido é decisivo, non te podes permitir o mínimo erro porque te podes ir para a casa. Eh, esperamos salir moi concentrados, sabendo que nos xogamos, eh, sin presión, evidentemente, pero coa tensión necesaria que, que vexo nos xogadores, e esas gañas, esa ilusión, volvo a repetir, que van a ser un matiz importante. Sí, a ver, non vamos a decir eh, nin vamos a descubrir como se vive o fútbol en Vila García é eh, unha afición moi calurosa que arroupa sempre o seu equipo e eh, estamos seguros que, que mañán e eh, tamén evidentemente en Porto Novo porque así foi da outra vez nos van arroupar e eh, como se di no fútbol van a ser o nosso xo noso xogador número 12